Ti dis, Galicia é ben pequena. Eu dígoche, Galicia é un mundo. Poderála andar en pouco tempo. Poderála volver a andar outra vez. E máis. Unha terra con toda a súa xente. En fondura, en entidade, é tan grande como queiras, meirande de como ti a ves. Do grandor do teu espírito depende todo. Se o teu pensar é fondo, a túa terra non terá cabo. Fegatur, Federación Galega de Asociacións de Turismo Rural. Fai as túas reservas en ecoturismogalicia.com.